Contaremos tamén con escritores como Fran Zabaleta, Teo Palacios ou María Solar, que permitirán aos redondelanos non somente coñecer as últimas novedades, senón coñecer de cerca e directamente por que, como, o que motiva os autores para crear os seus libros. E depois, como sempre, destacamos as actividades que temos cos máis pequenos. O que decía Dina anteriormente, temos que fomentar esa lectura, continuar que os máis pequenos crezcan considerando os libros perto de sí, que estén habituados a usalos, a consultalos e, como non, a gozar deles. Para animar os máis pequenos, teremos un persoaxe do Concello de Redondela, contaremos coa Coca Simona, que realizará despois tamén na actuación de contacontos, fomento de lectura, talleres de banda diseñada, e tamén cociña, que é verdade que é un tema actual e que vixente. Sí. O sea que é unha variedade de actividades que, digamos, axudará sobre todo os máis pequenos a ser conscientes de que os libros están presentes, como decía Anxo antes, en moitas das accións que levamos a cabo cada día. É moito que os libros poden axudarnos a realizar todas esas actividades e accións adecuadamente. Como é habitual en todas as feiras, durante toda a feira os libros comprados terán un desconto do 10%, digamos un 10% de desconto, e diariamente realizaránse sorteos de lotes de libros. O sábado, ademais, sortearase unha estancia para 2 persoas nun hotel balneario do Grupo Caldaria, entre os visitantes que converquen libros eses días. E como remate teremos unha nova intervención musical, esta vez será a Escola de Música de Chapela, que ofrecerá unha actuación e poñerá o punto final destes 4 días de celebración do libro e da lectura. Este, digamos que o programa así en líneas xerais, pero todo este programa, digamos que está en coordinación, xa non os libreiros, que serán os principais actores que estarán na rúa co seu esforzo, que decíamos antes, senón a coordinación entre todas as, digamos, as administracións, xuntando a Xunta de Galicia, a Diputación de Pontevedra e o Concello. Sin a colaboración de todas as entidades, a integración e o esforzo de todos eles, non sería posible levar a cabo esta Feria de Libro. Eu creo que o éxito deste tipo de actuacións, de actividades propostas para os cidadáns, ven na línea que acaba de apuntar a representante da Federación de Libreiros de Galicia, que é a coordinación entre as distintas administracións públicas en colaboración coas iniciativas privadas. Hoxe estamos aquí representados Xunta de Galicia, Diputacións, Asociación de Libreiros e Concello de Redondela. Entón, eu creo que este é o camiño que temos que seguir, é o camiño do entendemento e de algún xeito da resposta de que realmente as administracións están para facer máis eficientes os recursos públicos en favor dos cidadáns, e creo que este é un exemplo importante de colaboración en donde un evento pois está representado desde os distintos ámbitos da administración. Agradezo enormemente as palabras de Anxo Lorenzo, porque eran, digamos, de algún xeito as miñas palabras relacionadas cos agradecimentos, porque non é o mismo que diga eu, como alcalde, que me sinto super orgulloso de que a biblioteca participe, do conservatorio participe, de que os libreiros de Redondela participen, de que a Escola de Música participe, que haxe unha iniciativa relacionada coa muller proposta para integrarnos dentro da feira. Eu creo que esas palabras, bueno, a min me sentiron, bueno, pois de algún xeito me sentín identificado, e que alguén de fora, entre comillas, que non era de Redondela, lle dera, pois ese valor, pois por exemplo, a biblioteca, que para nós é un orgullo poder contar as lágrimas secachas e contar con uns grandes profesionales en torno á biblioteca, pois para min que haxe ese recoñecimento exterior, bueno, pois me enche de orgullo, non? Entón, eu creo que se vai organizar unha feira do libro, a primeira feira do libro, agradecer pois o traballo de Teresa París en torno a esta organización, a esa colaboración. Aí está a personalidade pois dunha persona que está implicada e apasionada por esta organización. Vai a ser unha primeira feira do libro con unha personalidade propia de Redondela. Pois, como decía, está a Coca Simona, está o noso conservatorio, a Escola de Música, e tamén está, bueno, pois a biblioteca, non? Entón, bueno, eu nese sentido orgulloso de poder estar participando desta primeira feira do libro.
participando e colaborando e dando, eu creo que de algún xeito, exemplo entre todas as administracións para algo que vou pois tratar de buscar puntos de encontro e sacalos adiante. Eu, nada máis, agradecer a vosa presencia hoxe aquí para dar difusión a este evento e animar, como non, a todos os redondeláns a que participen desta feira e a fagan grande para que nos anos posteriores pois podamos, en vez de ter 6 stands, teñamos 16 stands.